Non hai ameixa, a campaña marisqueira abreu en Ribeira, aínda que os profesionais que van a ela apenas atopan recurso nos bancos. A campaña marisqueira está aberta en Ribeira, sen embargo, a escaseza da ameixa está a marcar o seu desenvolvemento. Xa abreu a semana pasada ou anterior. Unha semana antes de Semana Santa xa abreu. Pero o tope xa é menos que antes, son 10 kilos, antes eran 15. E non hai. Esta mañá os mariscadores volveron a saír ao mar para traballar, aínda que non tiveron un bo día. Hoxe non se, penso que non. Nin hoxe nin non se colle, normalmente non se colle. Ademais, o tamaño da ameixa tampouco está a ser o idóneo. Non, é máis faltalle 1 ou 2 milímetros para dar a talla, ainda non. No seu caso, hoxe fíxose con 7,5 kilos, cando o tope está en 10. Non hai nada, hai pouco. O que pasa é que dá a vida ao precio. Esta semana pasada non se foi. Foron só, se foron 2 días. Un día foi a sobre 20, máis ou menos. Era mellor que valera menos e que houbera un pouco máis. Mal quitan. Pois mal quitan, sí. Sí, porque vale, home. Vale, se pescase 7 ou 8 kilos, o que os pesca, claro, pois é defendes. Polo momento, a campaña permanecerá aberta, aínda que as expectativas non son moi positivas. Pois, si, home, se non hai nada, pecharán, pero se ve moita cría, ao mellor pechan, pero normalmente, se o precio aguanta, non pechan. A mellor nova para os mariscadores é que se está a ver cría nos bancos onde se está a traballar. Unhas veces, faltalle un pouco, ao mellor un mes ou así, ou un mes e medio para dar a talla, pero non, despois anda non hai. Os profesionais agardan a chegada do verán para ter máis opcións de traballo. Normalmente no verán xa vas a outras artes, o tempo está mellor, non hai tanto mar, vas a outras artes, vas a pescar ou pulpo ou así, buscando as nasas ou así. A falta de ameixa é unha realidade que se está a vivir no conxunto da Ría de Arousa, xa que está a escasear en case a totalidade dos bancos.